para una selección justa, porque no se lee, para una selección justa, todos deben realizar el mismo examen. Por favor, escanen ese árbol. El tipo queda tan ancho, ¿sabes? Para mí é unha das maiores injusticias que hai, xa non falo da sociedade, que tamén cada vez me costa máis separalo do fútbol. É dicir, a maior injusticia é tratar a todo o mundo por igual. Non creo que todo o mundo se tiene que tratar igual. Para mí é unha injusticia grande, que cometemos porque nos gusta... Para mí todos son iguales. Pois para mí non. Porque eu teño dous fillos, non podo tratar igual aos dous. Non os podo tratar igual. E que van a decir? De respeto, de non sei que, esos clichés que eu son un tío honrado, eu non sei que, eu educo en valores, para mí a educación é o máis importante, para mí non. Para mí non, eu son un hijo puta que trato uns dunha maneira e outros de outra. Hai unhas cousas que xa se dan por feitas, que veñen de serie. Eu esas cousas non as quero, non me... Eu son o máis importante que se divirtan, e que o pasen ben. Xa, que vayan ao parque. É dicir, que o pasen ben. Un neno que non o pase ben xugando ao fútbol, é moi malo. O neno divírtese de serie. Vaise divertir cando ve que millora, cando está ben, vaise divertir, non queiramos nós que se divirtan. Xa, que se divirtan. Espírito competitivo. Que eu non quero perder nin as canicas. Esa frase escoiteina, é que escoito, digo, a ver, que levanta máis tú que queira perder. A ver, a quen lle gusta perder que estamos aquí. A ver, que levanta nin a mano. Non hai nadie. É un neno menos. Vamos a querer entrenar algo que xa ten o neno. Espírito competitivo. Que gaches tan ancho. Eso porque ganas. E cando perdas ese incremento de espírito competitivo, deixaches perichos papeles na casa ou que foi? Ou é que son peores os nenos? No, pero o espírito competitivo é unha mentalidade ganadora, porque a mí non me gusta perder e quero que os nenos non perdan e queñan as canicas e... Non me estás contando? Ningún neno quere perder. O neno tens que inculcar outras cousas e alejalos de eso que xa teñen de serie, pero, bueno, da igual. Ese é o traballo realmente que temos os tradores, observar, ver, buscar, facernos preguntas e seguir cada un, pois, depende do que teña entre maus, pois traballar dunha maneira ou doutra. Sin moita máis historia, espero preguntas e dudas que seguro que tendes, espero que teñades. Alberto, non nos preguntes. Eu sí, al final son unha. Non hai marchar, non hai charla, se preguntades cousas non hai nada sobre o que gustaríame que me dixeras, hostia, esto, pois vais a resumir moito en esto. Se queres ir a cousas máis concretas, pois tamén se poden falar. É dicir, a charla, o objetivo da charla é que nos preguntemos cousas, que seamos moito máis sencillos a hora de traballar e que nos quitemos moitos egos que temos e que nos preocupemos de verdade do que temos entre maus, que nos iba a vir millor a todos. E non é moita máis historia. Así que farei unha pregunta, ainda que sea de fútbol.